Ola, bos días. Estamos este 12 de maio aquí en Terra TV, cun informativo moi especial. Onde nos desplazaremos a varios puntos do noso concello onde están os nosos reporteiros que nos transmitirán noticias de temas medioambientais. Primeiro, daremoslle paso ao noso reporteiro Xoel, co seu equipo técnico Eloi, Mauro e Lucas. Falaránnos da reciclaxe, que estáse convertendo nun tema moi polémico. Boas tardes, Desiré e Joel. Hoxe atopámonos en Vincios, máis concretamente no barrio da Rocha. E como ben dixéchedes, imos falar da reciclaxe. Acabamos de recibir os resultados das enquisas e parece ser que o 80% recicla correctamente a materia orgánica e a maioría desta vai parar ás composteiras para facer abono. Pero os resultados cambian cando falamos de plásticos e papéis, debido a que o 65% o reciclan mal. Tamén os medicamentos e as pilas son recicladas de mala maneira debido a que se tiran co resto do lixo cando deberían ir a contenedores especiais debido á súa gran capacidade de contaminación. E agora conectaremos con nosas reporteiras, Uxía, Paula e Leticia. Falaránnos das semanas en plásticos e tamén da iniciativa que se levou a cabo nas redes sociais Zero Waste España. Conectemos! Ola, bos días, chámame Paula e como dixeron os meus compañeiros Leticia, Uxía e eu, vamos a falarvos das semanas en plásticos. Animar os consumidores a evitar os produtos despotables de uso cotián que conteñen envoltorios plásticos e denunciar o envoltorio abusivo é un dos principais obxectivos da campaña Boicota ao Plástico, que vai de luns a domingo nas redes sociais. É unha iniciativa de Zero Waste Spain. E, según datos da Axencia Europea do Medio Ambiente EEA, en Europa só 31% dos residuos plásticos recóllense para ser reciclados. Bos días, son Uxía e vou falar sobre Greenpeace e a campaña Boicot de Plástico. Greenpeace espera que esta chocante campaña, promovida polo grupo de Facebook Zero Waste Spain, sexa o máis exitoso posible e que poida traspasar fronteiras, como foi o caso da campaña Naked Fruit, dirixida a consumidores e establecementos, a quen intróuselle a facer pública a súa pegada de plástico e mostrou a súa falta de transparencia. A campaña Boicot de Plástico permite aos consumidores compartir fotografías de produtos envasados abusivamente a través das redes sociais, co hashtag BoicotPlastic, e enviar cartas de petición aos supermercados para que coñezan as preferencias da sociedade. Agora vou pasar a conexión á miña compañeira Leticia, que vai falar sobre a reciclación de plásticos en Europa. Pois sí, como ben dixe a miña compañeira Uxía, vou falar sobre a recuperación de plásticos en Europa, xa que só o 31% dos plásticos en Europa se recuperan. A demanda de plásticos está aumentando rapidamente en todo o mundo, según o informe Prevención de los residuos de plásticos en Europa. Según a Axencia Europea de Medio Ambiente, en 2017 a demanda de plásticos nos países da Unión Europea alcanzou os 52 millóns de toneladas, fronte aos 46 millóns do 2010. A produción mundial ascendeu nese mesmo ano a 348 millóns de toneladas, 13 millóns máis que en 2017. Outro dato a destacar é o estudo da AEMO, que en 2016 só o 31% dos residuos plásticos xerados en Europa foron reciclados e só o 63% da recuperación tivo lugar en países do continente. O brutal impacto no medio ambiente refléxase en que a produción de plásticos e incineración de desfeitos plásticos a nivel mundial supón a emisión de 400 millóns de toneladas de dióxido de carbono. Devolvemos a conexión. E agora conectaremos con Nerea e Alba, que se encontran no centro de Gondomar, onde falaránnos da compostaxe e da falta de uso da composteira. Conectemos! Bos días, estamos no pobo de Gondomar, no centro e instituto IES Terra de Turonio. Os imos falar sobre as composteiras que hai neste pobo, unha que está a uns metros deste instituto e outra que está detrás do supermercado Freud.
Para empezar, imos falar sobre que é un pouco o compost e logo imos dicir os problemas que están ocorrendo neste pobo. A composteira é un proceso de transformación dos restos vegetais e de comida en fertilizante natural. A importancia que ten é que reduce o lixo que remata en vertedeiros ou queimados. Obtés abono de moi alta calidade, sen compostos químicos e libre de patóxenos e serve para regenerar o solo dos bosques que foron queimados. En Gondomar hai dous composteiros, que un está a poucos metros de nós e outro detrás do supermercado Freud. O que está ocorrendo neste pobo é que estas composteiras non se están usando e non se fomenta o uso delas. O que vai ocurrir ou pode ocurrir é que ao longo prazo supoña un cambio climático para o noso planeta. O compost contribúe a reducir a contaminación, a mellora de recollida selectiva dos restos dos materiais, a saúde da terra das plantas, evita o uso de fertilizantes e ademais é imprescindible compostar para non destruir o planeta. E aquí queremos invitar a todos e dicirlle a todos as persoas que residen aquí en Gondomar que composten nestas maravillosas composteiras e que se animen. E moitas grazas pola vosa atención. En Galicia estánse empezando a avistar máis serpes do normal. Hai 8 tipos de serpes, 2 das cales son venenosas e unha semivenenosa. Estes animais están empezando a salir dos seus agochos a causa desta calor. Falemos cos reporteiros. Bos días, estamos aquí en Gondomar para explicar que en Galiza hai 8 tipos de serpes, 5 non venenosas, 1 venenosa e 2 semivenenosas. O outro día o meu compañeiro Joel avistou unha serpe venenosa. Aquí, nesta vegetación, como podedes observar, co calor pode haber serpes. As serpes non atacan o ser humano, non soen estar en zonas urbanizadas, escapan, soen estar en así sitios como este, vegetación, plantas, árboles. Que máis? Non sei que máis. Chao, boas tardes. E ata aquí chegou o informativo de hoxe. Vémonos no seguinte informativo de Terra TV. Y no me acuerdo de más. Muchas gracias.